A festa de exaltación do Pan de Cea chega esta fin de semana a súa edición número 30 co apoio da Deputación de Ourense e cunha previsión de venta de 2.500 pezas. Manuel Baltar recoñeceu o formidable traballo do Consello Regulación do Pan de Cea e do Concello de San Cristóbo de Cea na posta en valor e desenvolvemento deste producto, icono da nosa gastronomía e un motor económico para Cea. Labor de protección, de esforzo por manter a identidade do Pan de Cea, por manter esa alma de tantas xeracións, tantos anos, séculos de modo de fabricación, de cocción, e sobre todo por estar en contacto permanente cos que son os verdadeiros protagonistas da festa, que son aqueles que alumean esta maravilla que o Pan de Cea, que nos acompaña hoxe aquí nesta roda de prensa, que como sempre habitualmente é unha das máis multitudinarias do ano, aínda que sexan as 10 da mañá, pero o Pan de Cea sirve para comer, para cear e tamén para desayunar, para almorzar. Por lo tanto, estamos de festa, es de 2 de xullo, e estamos de festa sempre, porque os fornos de Cea non paran. Unha bola destas que temos aquí pois é o froito de horas de saber como tratar todos os ingredientes e como chegar aos paladares máis exixentes, e por lo tanto a Deputación, como sempre, ten que estar como estivo e como estará para acompañar a un producto como este, que como dixen antes, pois é, sin dúbida, un emblema da nosa provincia. O alcalde, José Luis Valladares, agradeceu o apoio desde sempre da Deputación. Puxo en valor a programación paralela á Ruta dos Fornos, que terá lugar tamén este sábado. Alá por 91 ou 92 foi cando empezamos esta andadura, e bueno, chegamos hasta aquí. Estamos ledos e contentos de que así sexa. Eu quero dar as gracias en primer lugar ao presidente da Deputación pola axuda que nos prestou sempre, sempre. Aquí, cando petamos esta porta, pois simplemente dixo o que faga falta. O que faga falta, eu demostrou, demostrouno hasta o último momento. O presidente do Consello Regulador, Carlos Rodríguez, desglosou o programa de actividades. O pregón correrá a cargo do xornalista Marcial Mouzo, coñecido locutor da Radio Galega, que dirixe as madrugadas da radio co seu programa Pensando en Ti. Ás 2:30 da tarde terá lugar o xantar tradicional, que acollerá 400 persoas, organizado con degustación de produtos galegos con indicativo de calidade. É un orgullo para nós poder estar mantendo esta, digamos, esta viveza, esta lembranza que nos deixaron os antepasados, que non descaia. Eso é desde un principio que tomei posesión do Consello Regulador, foi a miña meta. Dicir que empezamos o 2004 o Consello Regulador sendo o primeiro pan en conseguir a indicación xeográfica protegida, non solamente a nivel da comunidade autónoma nin do Estado español, sino a nivel da comunidade autónoma, perdón, da comunidade económica europea, sendo o primeiro pan en conseguir este distintivo de calidad, o cal certifica a calidad do pan, digamos, a demanda que temos dele e a zona que lle precede. Entón, a partir de aí, pois, seguimos traballando, e este ano, non podía ser de outro xeito, pois, chegamos á 30ª festa, a exaltación do Pan de Cea, como ben dixo o presidente, pois, levar, se pode, ensalzar máis, aunque o listón está bastante alto, e, bueno, as exigencias que nos permiten, podemos chegar a ver se superamos.